O xulgado de instrucción número 1 de Pontevedra xa investiga o escrache dos traballadores de ENCE e sindicalistas de Comisións Obreiras o Goberno Municipal o pasado 11 de marzo. Faino tras recibir o informe da Policía Local sobre o peche dos manifestantes nas dependencias municipais de Michelena 30. Porque non é de recibo pues, actuacións violentas deste tipo, non? Quer decir que non. A ENCE Borroca non. Como que non? Cada un que defenda os seus intereses e eu defendo os intereses da ciudadanía, non? E punto. E a mí non me van a cogotar porque fagan cousas deste tipo, pero é desagradable. O alcalde compareceu hoxe como testemunha. Miguel Anxo Fernández Lores explicou que ratificou os feitos recollidos no parte policial. Pois me preguntaron se alterou o normal funcionamento do Concello, que é verdad, non vas a alterar o normal funcionamento do Concello cando hai 12 personas chillando e berrando no hall dun sitio onde están os concelleiros e concelleiras e preguntaron se houbera agresión. Dixen que sí, houbera intento de agresión. Outra cousa é que a policía fixo un placaje de rugby ben feito algún e afortunadamente non pasou nada, pero efectivamente hubo a parte de insultos. Segundo recordou o rexedor, os manifestantes seguíronnos ata o aparcadoiro. Ali continuaron os episodios de violencia. E que hubo golpeteo no coche, con as ventanillas, patadas ao coche, escupitajos no capó e cousas deste tipo, non? E que a policía, bueno, pues, deixou que salió o coche e me marchei, punto. E nada máis. E logo hubo un detalle que non estaba, dixe, máis, a policía me dixo, mira, que dixeron que sabemos onde vive, vamos a ir á casa e tal, non sei que, e de feito me dieron 2 patrullas, pois a casa ao final non foron, non? A pesares desta situación, o Concello non ten previsto, cando menos polo de momento, personarse na causa. Así as cousas, a tramitación seguirá adiante ou actuar o xulgado de oficio. Eles cualificarán os feitos e nese momento, en calquer momento, nos poderíamos personar, pero é un tema que non temos decidido. En principio, non o temos decidido, probablemente non, pero non temos decidido. E en todo caso, nese momento sería cando nombraríamos un abogado e nos personaríamos, se é que fora necesario. Fernández Lores apuntou que non é a primeira vez que se producen incidentes con comisións obreiras e os traballadores da pasteira polo conflito de ENCE. En concreto, referiuse ao peche que protagonizaron nun pleno, interrompendo a sesión durante varias horas.